Hola. Hola. Lucía. Suso. Hey. Ezra. Mírame. Saúdame. Non fagas que non me ves. Que iso doe. Sí. Aínda doe. Chámame. Búscame. E pregúntame: Roberto, que andas facendo agora? Aínda que saibas que a miña resposta vai ser: ben, eu teño un proxecto, teño unha curta, teño un curso, teño unha convocatoria, teño un casting, teño... nada. Antes o show nunca ia ter fin, sempre todas as luces cara a min, nunca se baixaría o telón, non, para min non. E se algunha vez non te mirei, o sinto, somente vexo a quen me ve, pero a vanidade xa paguei, e tanto. Hoxe eu sigo sendo un rapaz que só precisaba tua atención, sabes? Ainda me queda unha canción. Esta canción. Por iso, búscame, chámame, saúdame, contrátame. Fala de min, critícame un poquinho. E se algunha vez me ves facendo algo que che provoque, non sei, un sorriso, unha emoción, apláudeme. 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 Venga, venga, apláudeme. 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 Roberto Leal, 651106371. Gracias.